cristianas ao Finisterre, correcto? Que antes da Peregrinación de Santiago había peregrinacións aos fins do mundo, non? Bueno, eso está aí unha nebulosa hasta que de repente os Israel Zotero, que na Universidade Alemana, empezaron a excavar no Pacho de Lonón, frente a Cíes. No acabé, pero le di a paso. Empezaron a excavar e empezaron a aparecer aras e aras e aras dedicadas a un dios autóctono, pero hebreo, un dios de la sanación. Eso que viene a demostrar que muchísimos años antes, después del Camino de Santiago, desde la península ibérica ya se peregrinaba al Finisterre. No es solamente al Pacho del Finisterre, todo el Finisterre es la franja atlántica. Yo os aconsejo encarecidamente, en cuanto podáis, que vayáis ahí, Donón, y subáis al Pacho, porque aparte de unas vistas maravillosas de las Cíes, es un lugar de una potencia increíble. Entonces, lo que tú decías, hay caminos autóctonos increíbles. Tú te sitúas en el camino a San Andrés de Teixido y ahí tú sabes que hay algo. Sabes que hay algo. O Camiño de Santiago é outra historia moi distinta, tamén maravillosa, se quere, unha grandísima lenda, e como todas as lendas ten sus partes blancas e oscuras, ¿no? Pero aquí mismo en Galicia temos moitísimo na Galicia interior, moitísimos camiños, moitísimos, un patrimonio verdadeiramente único. O mismo que os cabalos, os garranos, é patrimonio. Solamente temos en Europa caballos salvajes ahora, unos en Hungría, estos, nosos. É increíble. É un patrimonio que turístico incluso pode ser unha verdadera maravilla, que os rapaces dos colexios vayan a ver os seus cabalos o montas, greas. Un espectáculo único. E que a veces é cabelo con esto, porque é explicar obviedades, a veces, sobre todo cando falas para a administración, ¿no? Depende que a administración, hai xente que entende, pero hai xente que costa muitísimo, ¿no? Que tendan obviedades. Eu quería preguntar, o cabalo que hai agora, porque eu que vexo por aí, eu vivo en Duade, e os que vexo por aí, e por aquí tamén, son máis, digamos, tirando, entre comillas, ao árabe. Eu, fai anos, cando cheguei a Galicia, bueno, eu son de Madrid, pero son medio galega, había, era como as turcones, pero tiñan outro nombre, que era o galego propio, o cabalo galego propio. Era parecidísimo o asturcón, pero eu agora ese non o vexo. Esa mesma pregunta que hicimos nosos os sabios da universidade, ¿no? Porque nós tampouco sabemos moito de cabalos, sabemos que os temos no monte, sabes que hai unha especie de pura raza galega, que é unha xente que ten unha asociación que vai. Entón, preguntamos aos sabios da universidade, decimos, vamos a ver, o cabalo galego que é o de pura raza galega, tal, e dice, o cabalo galego do monte e o que aguanta no monte. E aí quedou o tema, quedou moi claro. O cabalo galego do monte e o cabalo que arrea e aguanta 6 meses, que hai de todo. Non, ese é o cabalo galego. Porque logo os de pura raza galega dicen, no, se hai unha mancha blanca aquí non vale. Digo, bueno, non vale para ti. Bueno, sí. Despois, en Asturias foron máis puristas para iso que hasta acabado con todo quixeron Teño entendido que o cabalo galego e o asturcón están entroncados directamente cos cabalos de Saedo. É un cabalo moi rústico, dun trote moi cortiño, pero moi cómodo. E eses, por isto, gracias a eses cabalos Genghis Khan levou os seus arqueros para conquistar a toda China, porque era moi doado de tirar os arcos sin ter ese trote bruto. Sí, estaba comentado tamén que cabalos galegos formaron parte da caballería romana. O sea, sí, foron moi utilizados, evidentemente, porque son duros. E ademais é curioso porque Eucasio, os historiadores romanos, conta que as tribus del norte de España entraban en combate montados a cabalo todos, e un desmontaba e combatía a pé, entraban a choque. É dicir, pero documentaban xa esos cabalos. Os templarios tamén parece que teñan algo que ver con eso, dos montados. Sí, tamén, por parte dos templarios, sabes, hai templarios para a sombra. Finalmente van por aí todos os templarios. Vaya cosa, me encanta. Sí, increíble. Tú conoces os templarios. Son os templarios de qué? No, porque nos apuntamos a un sitio que dan capas y una espadona y tal. ¿Qué más? Pero bueno, eso por una parte do folclore da New Age, prácticamente.